Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinga. Esta noite caeu unha vez máis o espléndido poemario Reflexos da miña alma que a miña amiga María Victoria Berjano Cid con tanta sensibilidade escribiu o pasado ano, pero que forma parte dende aquela aos meus libros de cabeceira. Hoxe leerei o seu poema Ourense. Grazas, María Victoria, por facernos a vida máis fácil de transitar. Ourense, Ourense chispeante nas túas ancentrais rodas, esas saciadoras rodas, xirando itinerantes, esquecida, ignorada polo impetuoso mar, polos brazos do teu miño reconfortada, áurea dorada que brillas no teu copioso río, no ouro que durme no seu escuro seo, nas fondas areas que atesouran súas entrañas, es de fogo nas túas humeantes burgas, nos perpetuos chorros que emanan ao lume que gardas, repousas na quietude de mornas termas, nas temperadas pozas de milagreiras augas, retomas do medievo os arcos da túa ponte romana, e na do milenio innovaches na túa silueta grácil. Ourense de amplos viñedos fecundados polo Avia que soñan cos seus ribeiros de afroitados padais. Espléndido val por vastos cumes contemplado, de variopintos verdes, de frondosos soutos, de magostos, de castañas no San Martiño, estourando, de afamados entroidos derramando humor e xúbilo, que rezuma sapiencia, cultura e arte. Gracias, María Victoria.